Alicia comeza a crecer cada vez máis. Todo o mundo sentado. Que sabes ti de todo isto? Nada. Nada de nada. Nada de nada. Isto é moi transcendente. Quere decir intranscendente, non si? Sí, claro. Intranscendente. Que lle corten a cabeza. Ponse a ler algo sen ningún sentido. Dixeron que foches a vela e que falaches a el de min. O meu carácter gustou a ela, mas eu a nadar non aprendín. Esta é a proba. Alicia estaba xa tan grande que non tiña medo a berrar ao rei. Que proba? Iso non é unha proba. Que o xurado considera o veredicto. Non. Primeiro sentenza. O veredicto despois. Vaya parvada. Cala a boca. Non quero. Que lle corten a cabeza. O seu tamaño era, xa neste momento, normal. Comeza a dar bofetadas e... Alicia atopouse deitada, apoiada na súa irmá. Esperta xa, Alicia. Dormiches moito. Tiven un soño moi raro. Estaba eu nun... A súa irmá deulle un bico e díxolle. Vai tomar a merenda. Alicia marchou correndo e a súa irmá quedou ali sentada. O sono apoderouse dela tamén e comezou a soñar.